A maquinaria avanza na obra de rexeneración da lagoa de Porto Piñeiro, en Valga. Hoxe o ambicioso proxecto abriu unha nova fase, a construción da piscina, a rehabilitación e rexeneración dos noiros laterais e o acondicionamento dos terreos da zona norte. A urbanización desta zona anexa á praia, sendas e plataformas onde posteriormente se van a instalar instalacións de ocio, de restauración, etc. E tamén o acondicionamento dos taludes da ribeira da lagoa e renaturalización, iso así en xeral. A actuación conta cun investimento superior aos 900.000 euros, proceden de fondos da Deputación de Pontevedra. Son 700.000 correspondentes ao Plan Extra e 200.000 do Plan máis Provincia. Duns traballos que van a motivar que sexa ese referente ambiental e social, onde se van a incluir a parte dunha praia fluvial, unha piscina, sendeiros que xa se executaron e que se van a executar, un entorno que a verdade que paga a pena descubrir cando este rematado, que seguramente hacia o verán pois é toda esa previsión. Este mediodía celebrouse o levantamento da acta de replanteo desta actuación, a segunda que se realiza nesta fase do proxecto. Arrancou a finais de agosto coa execución da praia artificial, que foi posible grazas a 575.000 euros dos fondos europeos Next Generation. Pois con esas subvencións estamos a falar de un montante de sobre 3 millóns de euros, porque entendemos que é un proxecto, como ben di o presidente, non só para Valga, sino a nivel pois de Pontevedra e de Galicia. O proceso de rexeneración desta antiga mina de extracción de arxila comezou no 2023. Dende o Concello aspiran a convertela en parte da oferta turística de Valga. Catamaráns, turistas, baixar no novo Pantalán, subirse ao teleférico, vista aérea do noso concello e baixar aquí e aquí ter todo isto, non? Isto pode formar parte de un paquete turístico onde se poida vir disfrutar desto, as cabañas que se pretenden facer ao final da laguna e bueno, que poidan estar aquí os turistas, gastar aquí, dormir aquí, consumir aquí. Ven a dar a razón a todo o foco internacional que ten posto aquí os seus ollos no interior da provincia, eso é tremendamente importante e estratégico. Ademais, está a piques de adxudicarse o terceiro proxecto de 615.000 euros. Financiarase tamén con fondos da Deputación a través do programa POM 2030. Trátase dunha continuación das sendas peonís e ciclables que bordearán o perímetro da lagoa.